Son os primeiros en aparecer e os últimos en marchar. Son os que segan, os que pintan, os que limpan e os que recollen. Son os que en 2024 manteñen o noso fútbol. Son eles ou ninguén. Da sexta guía de fútbol en Lugo tamén lles poñeremos cara. Os indispensables estarán na indispensable. O 13 de setembro nos quioscos da provincia.